Guerra Civil, do libro Intraguerras. Non foi doado lavar a louza como se nada, tender a roupa da criatura ao sol, co sorriso abnegado de nai que fica sen pinzas pra un calcetín. Volver polos mesmos carreiros, coa terra aínda cravada nas uñas, entre os dentes e as enxibas, cuspindo cheirosas onomatopeas, pra que non che falte o alento, pra contarlle o conto da carapuchiña que leva sempre a fouce na man mentres sentes o tragar saliva, como baixa a manda outra vez en busca de carne fresca. Pero ti, fillo, non. Ti non es lobeto daquela lúa e non sabes de caza nin de uveos. Do libro Os Ancares en outono, O nome das casas. Os nomes das casas soterran baixo pedra húmida a vontade de sermos. Casa do ferreiro, casa do xastre, casa do crego. Viñemos ocupar o espazo delimitado polo cable do pastor. E ti por que levas as pernas rabuñadas polas silvas? O seguinte poema deste libro titúlase Volver a Navia. Eu serei como queiras debuxarme entre a túa carqueixa insumisa. Non somos acaso seres de vida efémera? Mudar de pel, voar e volver a ti. Este poema non está en ningún libro, leva por título Onde nacen as tollemerendas. Era a túa unha casa aberta, sen portas, persianas nin cancelos, antes de que chegase o frío. As linguas do solpor apuraban as últimas fendas de luz. Entra. Era unha tarde de finais de agosto. As cuncas de porcelana retornaban á alacena. Os restos de brao agardaban polo cuzo. O escano, espazo do privilexio, inda cheiraba a tabaco negro dos homes, inda resoaba nel aquela metáfora que te excluía da conversa, que te relegaba á nebulosa do fume, que che esvaraba na lingua ao tentar pasala. Entra. Era unha tarde de finais de agosto. As maseiras volvían cebar a cobiza do inverno. Os xatos sorteaban cada despedida. O niño, entre as vigas de madeira, amenizaba co fulgor do seu canto a lembranza do poema. Aquela andoriña que pechaba o primeiro verso, que voaba polos silencios da mansedume, que aprenderas na lingua da escola de Ferrado. Entra tamén aquí. Era unha tarde de finais de agosto. Os dedos enforcaban con ansia as últimas cebolas. As chocas anunciaban o camiño de regreso. A parra, sobre as nosas cabezas, ameazaba con parir en calquera instante e arrebatarche dun croque aquela palabra que non se che viña á memoria, que poñía fin ás gargalladas da fartura, que tan delicada espantaba a lingua das bestas. Mentres ti, á intemperie, ti florecías tamén a destempo.